Ola, son Nerea, a nutricionista de Federación Alcer Galicia. En este vídeo vou-vos explicar a dietoterapia básica en enfermidade renal en situación de diálise, basándonos principalmente na ingesta proteica, nas recomendacións de consumo de alimentos segundo o contido de fósforo e potasio e na ingesta hídrica. A enfermidade renal crónica defínese como unha alteración estrutural ou funcional dos riles que persiste alo menos durante 3 meses ou unha filtración glomerular por debaixo de 60. A diálise é un tratamento sustitutivo que adoita facerse cando o filtrado glomerular decae por debaixo de 15 e este tratamento filtra o noso sangue eliminando os produtos de desfeito e tamén o exceso de auga. Cal é a dietoterapia básica de diálise? En diálise, a dietoterapia básica susténtase baixo 4 pilares. O primeiro, levar unha dieta hiposódica ou preferentemente baixa en sal. O segundo, levar unha dieta alta en proteínas. O terceiro, ter un control do consumo de alimentos segundo o seu contido de fósforo e potasio. E o cuarto, normalmente, hai unha restricción hídrica, que sempre vai estar pautada polo nefrólogo. As proteínas son macronutrientes que se encontran principalmente na carne, no peixe, nos ovos, nas legumes e nos lácteos. En diálise, as recomendacións son de 1,2 a 1,4 gramos de proteínas por kilogramo de peso, é dicir, superiores ás recomendacións para a poboación xeral. Un método para garantir unha ingesta proteica adecuada é empregar o método da man. Se na poboación xeral a ración de carne e a palma da nosa man, en diálise será un pouquiño máis. E se a ración de peixe para a poboación xeral é a man enteira, en diálise tamén deberá de ser un pouquiño máis. Ademais, tamén se recomenda non saltarse as comidas, algo que é moi habitual nas persoas que realizan diálise, e incluir tanto na comida como na cea alimentos ricos en proteínas, como son a carne e o peixe. Por outra banda, en diálise debemos de controlar nas nosas analíticas sanguíneas os valores de fósforo e de potasio, que deben encontrarse dentro dos límites establecidos. Se os valores de fósforo e potasio nas analíticas sanguíneas se encontran dentro dos valores establecidos, poderemos ser moito máis flexibles. Pero se estos se encontran altos, que é algo moi habitual nas persoas que se dializan, o que debemos de facer é consumir preferentemente alimentos de contido medio e sobre todo de contido baixo en fósforo e potasio, para así, nas seguintes analíticas, telos controlados. Desta maneira, unha regla que eu propoño é os alimentos de contido baixo consumilos a diario, os alimentos de contido medio consumilos de 2 a 3 veces por semana e os alimentos de contido alto consumilos unha vez a semana ou menos. O fósforo é un mineral que se encontra principalmente en alimentos proteicos. Unha das principais causas dun fósforo alto son os lácteos. Por iso, os lácteos que se recomendan son principalmente os lácteos frescos e o natural, como poden ser o queixo fresco de Burgos ou o iogur natural. Por outra banda, os queixos menos recomendados son os queixos curados, que teñen maior contido de fósforo. Ademais, as leites vegetais, como a leite de améndoas ou a leite de coco, tampouco se recomendarían, polo seu contido excesivo tanto en fósforo como en potasio. En canto ás carnes, pódese tomar calqueira tipo de carne sempre cando esta sexa magra. Por exemplo, cerdo, tenreira, polo, pavo. Débese de evitar as partes viscerais da carne e tamén carnes procesadas, como poden ser os friames e os embutidos polo seu exceso de aditivos de fósforo. En canto ás legumes, a recomendación principal é consumir as lentellas, as pavas e os garabanzos que veñen xa cocidos en botes de cristal, debido a que estos teñen un menor contido tanto de fósforo como de potasio. En canto aos peixes, debemos de saber que hai 6 que teñen contido alto en fósforo, que son o centolo, a lubina, a anguía, a vieira, a sardiña e o arenque. Polo demais, debemos de variar o consumo entre todos eles, priorizando os peixes frescos ou conxelados, pero na súa versión ao natural, e evitando as conservas en lata, debido a que estas teñen maior contido de fósforo. Por outra banda, o potasio encontrase principalmente en alimentos como froitas e verduras.
En canto ás froitas, debemos de consumir principalmente as de contido baixo, como son a pera, a mazá, o mango, os arandos e toda a froita que ven en conserva, eliminando sempre o almíbar ou o xugo da lata. En canto ás verduras e hortalizas, recoméndase principalmente as verduras conxeladas e as de bote, tamén debido ao seu menor contido de potasio. Ademais, aquí en Galicia debemos de ter especial cuidado coa pataca polo seu excesivo contido en potasio e evitar tomala a diario, e tamén con alimentos moi empregados como é o tomate triturado. Tamén debemos de saber que existen unhas técnicas culinarias descritas na diapositiva que eliminan ata o 75% de potasio dos alimentos. Isto implica que se un alimento se encontraba na columna de contido medio, desta forma pasaría a ser de contido baixo e poderíase comer habitualmente. Por último, en diálise, habitualmente a ingesta hídrica está restringida, debido a que se os nosos riles non funcionan, nós non ouriñamos, e se non ouriñamos, todo o que bebamos vai a ser eliminado en diálise. Isto vai estar marcado sempre por un nefrólogo. Existen algúns trucos para diminuir a sensación de sede, como son chupar xeo con cítricos, consumir froita conxelada ou comer ou mastigar chicles ou caramelos sen azúcar. Esta é a información básica de dietoterapia en diálise. Se tes algunha dúbida, contáctanos a través de Federación Alcer Galicia ou nos diferentes alceres provinciais.